Canto a Terra do Salnés, ese é o nome do segundo disco de Añoranza. O grupo está formado por 7 amantes da música, todos eles da zona. O novo traballo xurde logo de exitosa acollida que acadou o seu primeiro disco. O segundo disco bueno, naceu un pouco tamén pola boa acollida que tuvo o primeiro. Porque nós en principio non é plan negocio, ni moito menos, é para satisfacción personal. E bueno, o primeiro fixemos porque nos lo pedían algúns amigos tamén, oye, porque non gravades, porque tal. E bueno, nos decidimos a gravar o primeiro, pero xa o segundo foi un pouco xa para satisfacción nosa. O conxunto naceu con 4 componentes cando eles aínda eran mozos, tocaban por furanchos e pouco máis. A partir do ano 2000 o grupo medrou coa incorporación de 3 músicos profesionais. Eles din que cantan e tocan para pasar o tempo e divertirse. Queren que os seus discos sirvan de recordo ás boas vivencias que experimentaron xuntos. Queremos deixar algo para que a xuventude ou a xente de Ribadumia, pois, e da zona, lle quede un recordo do que fomos facendo ao largo destes anos. Para nós foi unha satisfacción moi grande chegar hasta aquí. Como di un compañeiro dos que está no grupo, que se chama Vitorio, nunca pensamos chegar a isto. A presentación do novo disco vai ter lugar este vindeiro domingo no Auditorio de Ribadumia. Dende o Concello agradecen que escolleran a localidade para a súa posta de longo. Darlle os nosos parabéns e a nosa felicitación por facer este disco, por facer estas 12 cancións, anticiparlles xa e augurarlles a seguramente grandísima e cálida acollida que van a ter entre o seu público nas súas actuacións e tamén decirlles que, bueno, que esperamos que o domingo o auditorio este apetado, convidamos a todos os veciños e veciñas a que asistan. A actuación será a 7 do Serán con entrada de balde.